Sabías que as carrachas poden ser causa dunha chea de enfermidades? Isto é ciencia feira. Coas picadas das carrachas podemos enfermar tanto os animais como as persoas. De feito, os cans poden infectarse de babesiose. Polo que respecta ás persoas, en Lugo é moi frecuente a doenza de Lyme, unha enfermidade causada por unha bacteria que se chama Borrelia. Para previr estas doenzas teremos que identificar as especies de carrachas, saber cando e onde é máis habitual que nos piquen e coñecer como actuar se é que nos picaron. As carrachas son artrópodos. O que? Uns bechos da familia das arañas e dos alacráns. Teñen 8 patas e están divididas en dúas partes. As pezas bucais, que é co que se pegan, e o resto do corpo. As carrachas poñen ovos. Desenvólvense despois como larvas, ninfas e adultos. É dicir, evolucionan, como os Pokémon. Distinguimos estas fases polo tamaño. Para pasaren de larvas a ninfas e de ninfas a adultas, as carrachas aliméntanse de sangue. Así, andan á procura dun hóspede, un animal que lles proporcione ese sangue. As carrachas que transmiten a borrelia teñen 3 hóspedes diferentes ao longo do seu ciclo vital. O ovo eclosiona e as larvas buscan o hóspede número 1, un roedor, un réptil ou un paxaro, un animal pequeno en todo caso. Caen o chan e evolucionan a ninfas. Buscan o hóspede número 2, que pode ser un can, un gato, unha ave ou algo máis grande. Volven caer o chan para mudaren a carrachas adultas. O hóspede número 3 das carrachas son os mamíferos máis grandes, un xabaril, un corzo e tamén as persoas. Aquí resulta fundamental que diferenciemos entre femias e machos. E como as diferenciamos? Así, non os machos e as femias adultos diferencianse polo tamaño dos escudos, que son máis grandes nos machos. Vai a depender de factores tan variados como o clima ou que estén nunha contorna donde haxa hóspedes dos que se alimenten. En Galicia, sobre todo en boa parte da provincia de Lugo, o pico de actividade da carracha que transmite a enfermidade de Lyme prodúcese, sobre todo, a finais da primavera ou principios do verano. Outras son máis abundantes no outono. Iso sí, a maioría estarán á espreita no alto da vexetación, coas patas estendidas cara arriba e as unllas preparadas para se enganchar. Gústanlle as zonas sombrizas e húmedas, nas xestas, nas matogueiras ou nas ervas altas. Ollo! Iso non quere decir que non vayamos a topar carrachas nas contornas das zonas urbanas. Lembrade que existe risco casi todo o ano en todas as contornas, mas resulta recomendable evitar aquelas máis mestas e con vegetación máis alta. Con todo, antes de sairmos a unha área arborada ou con breña, é recomendable empregar uns repelentes específicos sobre a pele e a roupa, tanto para as persoas como para as nosas mascotas. Xa estás tardando! Tras alimentarse de 24 a 48 horas poden transmitir a bacteria Borrelia, que é a que causa a enfermidade de Lyme. Adoitan picar nas axilas, detrás dos xeonllos e das orellas ou no embigo. Convén revisarse ben. A carracha debe sair completa, por eso debemos colocar a pinza o máis próxima posible á pel e tirar polo aparello bucal, pero non debemos virar ata que saia completamente a carracha. Despois debemos limpar sempre con auga, xabón ou alcohol. Nunca mates as carrachas porque poden liberar patóxenos, nin as esmagues nin as queiles, nin lles botes aceite nin as cortes. Si que debes guardar a carracha nun bote con alcohol ben tapado ou no conxelador. Así, no caso de presentar algún síntoma de doenza, poderán analizala. Escanea este código QR con toda a información para actuares en caso de que te pique unha carracha.